Miguel Pena, ¿qué tal? Buenas tardes. Hola, buenas tardes. ¿Qué Que tal? tal? ¿Cómo vamos? Bueno, imagino que moi contento, moi satisfeito, porque a verdade é que esta tempada foi impecable para o Almeiras. A verdade é que pouco espero se poden poñer, non? Hombre, en principio foi unha campaña boa porque conseguimos o ascenso que, bueno, estaba na cabeza de algúns, pero non de poucos, porque ao principio de temporada, bueno, pues mentras que tratas a competición e todo, bueno, unha serie de partidos complicados, rivales pois que non estábamos acostumbrados a xogar contra eles, pois nos costou un pouco, pero unha vez que lle collemos o pulso, pois supemos competir e sacamos os resultados da mellor maneira, que tuvemos unha racha, bueno, moi importante de casi 25 partidos sin perder, o que nos levou a colocarnos aí arriba, e, bueno, os chavales competiron e nos implicamos aí ao 100% e logramos o objetivo do ascenso. Sí, porque realmente así foi. O principio de ano, sobre todo ata a xornada 8, o equipo foi quizáis algo irregular, algo lóxico, non? Era debutante en esta categoría, tivo que adaptarse a ela, pero o máis importante, non? É que o Almeiras consigue así dous ascensos consecutivos de terceira a segunda e xa na primeira tempada na categoría, de novo ascenso á categoría superior. Sí, sí, é un feito, bueno, pues importante, non? Bueno, pues é recoller un pouco o traballo a implicación que hai, as ganas de organización que hai en Almeiras ahora mismo, que pasamos de non haber nada prácticamente, pues a haber agora un club ben organizado, bueno, pues que traballa para conseguir que os chavales e a xente de Almeiras porque se identifique co equipo bueno, que mellor maneira de velo plasmado na consecución de ascensos e levar o equipo o máis alto posible, onde os chavales se podan ver representados e podan ter o espello para poder salir e pelear por ese escudo que tanto significa Palmeiras ou Unión Deportiva Juvenil de Almeiras, claro. Bueno, seguro que moitos tiñan esa ilusión e tamén algún deles bueno, pois non sei se estaban seguros de que o equipo podería loitar polos postos altos da categoría, pero polo ascenso directo quizáis era a priori un objetivo realmente ambicioso. Sí, é ambicioso, sí, cando nos reunimos a primeira vez para planificar un pouco a temporada, pois que eu cando dixen que íbamos ir a primeira, que non me vou de nada, nin de futurólogo, nin de adivino, nin nada, pois me miraban un pouco incrédulos, non? E algún que outro pois dicía, este está fumado. Pero bueno, eu son das persoas que creo e considero que a base de esforzo, traballo e sacrificio pois se consiguen os objetivos, non? E eso estou seguro que non vayan a faltar, por lo menos onde eu sigo un sitio, pois é para conseguir que a xente me siga, procuro basarme pois eso, no esforzo, no traballo e na seriedade, sobre todo na implicación. E eso teño que decir que o consigo, gracias a Dios, e os chavales cando están comigo, pois me siguen o que eu os digo, o traballo durante toda a temporada, pois dá os seus resultados ao final, non? É difícil facérllelo creer, é difícil facérllelo ver, pero a base destas cousiñas, pois, logras convencelos, non? Bueno, pois é moi importante, e, sin embargo, non acabou aí a historia, vamos a seguir peleando por chegar máis arriba, se podemos. Claro, porque agora Traballo, está claro traballo vai que habendo, desde logo. tempo verá este verán é para falar de futuro, pero claro, non se sabe ata onde pode chegar este equipo. Agora en primeira, aí sí que vai a ser máis complicado con equipos de moitísima calidade. De feito, aí está o Olímpico de Rutis, pero claro, o objetivo, claro, o primeiro ten que ser a permanencia, pero nunca se sabe xa. Bueno, esta semana nos temos que reunir, temos que concretar cousas, non sei se serei o entrenador do banquillo de Almeida esta semana para o ano que ven, non sei se será outro, non o sei, temos que chegar a acordos, falar e programar, pero, a ver, se se fan as cousas ben e se traballa ben, ou eu ou outro, pois está claro que o Almeiras, hombre, non sei se por fin non se posicionará en primeira, pero sempre tendo pois a ilusión e a esperanza de poder seguir para arriba. É moi difícil, está claro, porque para o ano que ven, pois bueno, que che vou contar? O Olímpico, o Cambre, o Oridamar, Baixo Oval, bueno, unha serie de equipos, pois, con moito respeto hacia eles. Pero Almeiras non vai a ser un menos que eles, vai a pelear e vai a estar aí en esas posicións onde se vai a codear cos máis importantes da categoría, está claro. Se ascendeu aí é para pelear e competir en esa categoría.
Está claro que agora mesmo o que hai que facer é disfrutar do traballo realizado, sobre todo dos éxitos conseguidos. Tempo haberá tamén para falar de futuro, como ti nos comentas. Lóxicamente, unha tempada ilusionante a que se presenta o ano que ven ali en primeira autonómica. Claro, imagino que tamén a plantilla terá que reforzarse, ¿no? Sí, está claro. Si vas a primeira con xogadores de segunda, pois o futuro é moi corto. Entonces, o que sí intentaremos pois é reforzar a plantilla pois cos mellores xogadores que se poda, está claro. Primeira é unha categoría atractiva onde os xogadores les gusta estar, bueno, pois intentaremos dentro do bon grupo a boa organización que hai ahora mismo en Almeiras, o ambiente de fútbol que se respira, igual que en outros clubs, está claro que non somos o único, pero nós intentaremos poñer as nosas virtudes na balanza cando intentamos ir a por o xogador. Si é que eu vou a estar, vamos, se eu non vou a estar, os outros farán o que teñan que facer, pero eu creo que as condicións que ten Almeiras pois son moi de sopesar para calquer xogador que veña, porque é un sitio onde te encontras moi cómodo, é un equipo familiar, que se fan as cousas pois dunha maneira peculiar en Almeiras. Cada club as fai da súa maneira, non? Pero aí pois eu creo que os xogadores se sienten a gusto, están cómodos, reina un ambiente pois moi familiar e moi amistoso, digamos así. Eu penso que a base dos éxitos está no grupo, en Almeiras eso sí que o hai. Careceremos de outras cousas, pero grupo, ambiente, boa predisposición sempre a hubo, polo menos, eu penso que vai a seguir habendo. Bueno, teremos o ano que ven derbi cullerdense, vaya partido, ou vaya partidos, Olímpico Almeiras. Sí, sempre hubo unha rivalidade, penso que sana, xa hubo este ano rivalidade co Olímpico B, bueno, pues son partidos bonitos, está claro, esperemos que nós, que somos os que chegamos a esa categoría, que estemos á altura para poder disputar esos partidos, bueno, pues poder demostrar que Culleredo que ten unha salud deportiva fuerte e boa, non? Para disputar esos derbis e a ver se algún se pode ir a preferente, que penso que o Culleredo faría falta un equipo en preferente, non? Está claro, de feito, no Olímpico de Rutis estivo ata a derradeira xornada e con esas opcións de xogar a promoción o playo de ascenso, ao final non pudo ser, pero estamos seguros de que o ano que ven o tentará de novo. Sí, penso que sí. E penso que a aspiración que hai en Culleredo pois é esa, joder. Se debe ter un equipo pois en preferente, eso está claro, en preferente, ou incluso que a cantidad de población que hai en Culleredo, penso que terceira estaría moi ben, non? Pues, sobre todo para eso, para os chavales, para que salgan, que tengan unha ilusión, unha ambición de poder xogar en esa categoría, non? Que xa son palabras maiores, non? Pero penso que a densidade de población que hai en todo o ayuntamiento, pues, que lle correspondería ter un equipo en terceira, non? Pois agora o equipo colle unhas merecidísimas vacacións, tempo teremos para falar máis adiante. Por certo, sei que estamos a falar con un técnico de un equipo de fútbol, imagino que tamén hai en Almeiras onde celebrouse a victoria e o ascenso do Depor. Sí, aquí hai ambiente, bueno, o Deportivo, penso que está presente en todas as partes, non? Aquí hai un ambiente, a afición que hai. De feito, ayer na televisión había dos xogadores dentro en Valladolid que salieron varias veces na pantalla, penso que se festexou hasta altas horas, pois con moita ilusión, porque para Coruña tamén é moi importante ter un equipo en primeira, sobre todo para que veñan os equipos importantes e que se vexa representada a nivel nacional, pois en unha categoría que penso que o Deportivo pois merece, é digno de estar aí en primeira, non? Penso. Pois alegría por partida doble. Miguel Pena, adestrador do Almeiras, equipo campeón desta segunda autonómica e o ano que ven equipo de primeira. Moitísimas gracias, como sempre, por atendernos. Bueno, falamos máis adiante cando estexa confirmado o 100% e si seguirás ao frente do equipo na vindeira tempada. Nada, cando vos queirades, sabes que estou a vosa entera disposición. Moitas gracias por todo o seguimento que lle facedes ao fútbol modesto, que o necesita. Bueno, pues sempre estades aí ao pé do cañón e sempre vides os partidos e pois é moi loable o voso traballo e moitas gracias por facelo, por suposto. Pois tamén gracias a vos por atendernos ao longo de toda a tempada. Miguel, gracias. Nada, vosotros. Un saúdo. Venga, chao. Ata logo.